feito todo isto de forma programada segundo un reglamento. Conséguese este objetivo cravando no corpo deste mamífero poseedor dos mesmos órganos vitais e dun sistema nervioso central igual que o do humano e, por tanto, coa mesma capacidade que este de sentir dor os seguintes instrumentos metálicos. A pulla, que introduce o picador ata 40 centímetros no corpo do animal, facendo movimentos para esgazar a carne, o que lle provoca intensas perdas de sangue e unha inmensa sede, polo que a miúdo bebe o seu sangue. Como mínimo, aplícanselle dous pullazos. As banderillas rematan en arpóns afiados de aceiro de 6 centímetros de longo, que se cravan nas zonas do corpo xa furadas pola pulla. Cada touro debe ser castigado con 3 pares de banderillas, buscando que baixe a cabeza para que sea máis doado clavar a espada mortal. O moverse ou rozar o corpo coa muleta provocanlle terribles dores e máis desangramento. O estoque é unha espada de 45 centímetros en fío para evitar cortes ao toureiro. Con ela preténdese alcanzar o corazón do animal e matalo. Secciona o seu paso vasos sanguíneos vitais que provocan hemorraxias internas que suponen unha tremenda agonía. Non sempre atinan os toureiros, se deben repetir as estocadas unha e outra vez, chegando a furar os pulmós que se encharcan de sangue que o animal vomita. Como falamos dun animal moi forte, sucede que moitas veces nin con todo isto morre. Utilizan entón para inmovilizalo a puntilla, coa que lle seccionan a médula espinal. Seica pretendemos politizar as festas, como se eles non engalanasen con trapos de cores o seu recinto festivo, nin fachendeasen dos políticos e empresarios da alta alcurnia que acuden a ver o espectáculo. Pero os antitaurinos debemos ter en conta que as súas argumentacións proceden do campo do emocional, do irracional, do consecuente diálogo de sordos, ao teren constituído un mito a partir das touradas, un mito que forma parte a súa vez dunha mitoloxía que conciben como parte inseparable do seu concepto de identidade. Identifícannos inmediatamente non como discrepantes, sino en pura e simplemente como inimigos, inimigos que poñen en perigo as súas tradicións seculares. Mas, como lembramos no noso manifesto, as tradicións deben funcionar como soporte do que nos define e construe, mas tamén do que esperamos do futuro. Aquelas que están sustentadas na violencia e no aniquilamento non fai máis que perpetuar comportamentos que deben ser recitados da nosa sociedade. Este fenómeno de peñas lonxe de estar directamente ligado ao maltrato animal que se vive dentro da plaza, conecta máis ben coa festa do viño, coa festa da auga, que de forma similar dase en outras vilas en festas. De tal forma, este divertimento está máis ligado á Praza do Teucro ou a calqueira de outras plazas e rúas do casco vello que a propia Praza de Touros. Neste fenómeno festivo de peñas, realmente non fai falla torturar ata a morte a ningún animal nesta cidade. As touradas están basadas na tortura, na dor e no ensañamento co touro. Transmiten valores negativos, como o uso injustificado da violencia, o desprezo cara ao dereito dos animais, o goce coa tortura e o maltrato animal. Segundo a Declaración Universal dos Dereitos dos Animais, no seu artigo 11, todo acto que implica a morte dun animal sen necesidade é un biocidio. Ademais, para os galegos e as galegas, as touradas non teñen nada a ver nin coa nosa historia, nin coa nosa cultura, chea de tradicións populares que esmorecen e que si son moi dignas de recuperación. Pero eliminar as touradas non é unha utopía, como demostran os exemplos de Cataluña e das Canarias.
As tempadas taurinas, as escolas e as gandeirías son financiadas con diñeiro público que tamén pagamos as galegas e os galegos, que somos os que menos interese temos nas touradas en todo o Estado. Segundo diversas enquisas, o 90% consideramos que a tortura dos animais como diversión debe ser suprimida e a inmensa maioría da poboación nunca asistimos, nen asistiremos a unha corrida de touros. Por todo isto demandamos 1. O cese inmediato de axudas encobertas ás touradas por parte de todas as institucións públicas, nomeadamente da Deputación de Pontevedra, principal soporte público na nosa cidade. 2. Que o Parlamento de Galiza modifique a Lei de Protección de Animais Domésticos ou Salvaxes en Cautividade, que exclúe no seu artigo 5º as touradas, para que prohíba estas actividades. 3. O cese do uso de espazos públicos para a promoción das touradas, así como a supresión nos programas de festas editados polo noso Concello. 4. A declaración de Pontevedra como cidade antitouradas e amiga dos animais. E 5. A reconversión da Praza de Touros nun coliseo para espectáculos culturais e concertos. Touradas fora de Pontevedra. A tortura non é, non será nunca, nen arte, nen cultura.